o maior consenso. E nós o que pedimos con isto é que, neste caso, os colectivos se reúnan e buscan o mellor consenso posible, porque non houve, ou non se pediu, ou se pasou por alto. Nós non debemos, ou polo menos o Partido Popular, ou neste caso o Goberno Municipal, non pode modificar un regulamento para 2, nin para 3, nin para 10. Hai que intentar consensuarlo. E iso é o que nós pretendemos. Que os grupos, que as asociacións se reúnan e que intenten chegar a un acordo. Alcalde. Boas tardes a todos e a todas. No PNG, no pleno do mes de novembro, ao discutirse esta moción, pois manifestou e expresou unha postura que para algúns puido resultar sorprendente. Abstivémonos e razoamos aquela abstención. Resulta que non fixo falta que pasasen máis de 5 meses para que todo o mundo se dea conta que tiñamos máis razón que un santo. Daquela, o señor alcalde desgañitouse aí a explicar que ele era transparente, nada por diante, nada por detrás, que todo estaba á vista, que ele daba todas as explicacións que facía falta, que ele estaba aquí para recibir aos veciños e para falar cos veciños e para explicar todo o que facía aos veciños e que, polo tanto, que como campeóns o Partido Popular ia votar a favor da comparecencia do alcalde en todos os plenos para explicar o que facía en todas as súas xestións, que ademais sería a primeira vez porque nunca o fixo en 2 anos e medio antes, nunca nos explicou que xestións fixera, nin se as facía. O Benegada aquela dixolles que non íamos votar o que vostedes votaran a favor, que non íamos sementar unha maniobra de confusión como a que estaba facendo o alcalde, porque sabíamos o que eran os seus compromisos e as súas promesas. Quedou moi ben co patio de butacas ese día, e o Benegada que ela supoño que quedou regular, mal co patio de butacas, e resulta que a volta de 5 meses, onde digo o refrán en castelán, donde digo, Diego, donde era así, pero no, pero, onde antes era transparente, agora por un pompero. Ou me piden todos os veciños de Moaña que eu compadeza, ou eu senón non comparezo. Así de claro, di Fervenza. Pois, simplemente é o que está neste momento visualizando de novo o resto dos veciños, que temos un alcalde que non ten palabra ninguna, que lle dá igual R que xo, arriba que abaixo, se sí, mañá no, dicirlle aos veciños que vai facer, despois non facer nada, ou facer xustamente o contrario. Polo tanto, dase a paradoxa de que unha federación que representa aos que representa tampouco dixeron que representaran máis, e creo que vostede máis eu, que vamos aquí moitos anos, e todos os demais saben que a asociación esta de Dolores non representa a Chamusca, nin a Chamusca representa a asociación de Dolores, e non fora consultada para a proposta que presentaba a Chamusca, como tampouco as asociacións que se integran na Cruz da Maceira, co cal teñen a cousa moi fácil. Se non queren utilizar ese mecanismo do regulamento de participación veciñal, non o utilizan, non veñen a vostede a preguntarlle, nin presentan mocións, nin se preocupan. E por outra parte tamén lle digo, é o que fan, porque esa asociación non recordo que dixera nada desde hai 3 anos, e antes dixo que a Deputación lle dera uns cartos para fazer un par de cholladas en do maio. É o único que recordo desa asociación tan representativa. En calquera caso, será tan representativa como vostede queira e como eles queiran, que eu non o vou discutir, por certo. O que sí discuto é que o Partido Popular, o alcalde, o goberno municipal se baseen nalgo tan lixeiro para intentar corrixir o que, segundo eles, fixeron mal hai 5 meses. Porque se agora me di vamos a facerlle caso á alegación, diramos porque antes
equivocámonos, vai nos dicir iso? Non, vai dar voltas outra vez a historia para dicir que antes dixo que non tiña razón, perdón, antes dixo que sí e tiña razón e agora di que non e non ten razón. Está ben que recoñecese que no dictame do pasado martes na comisión a alegación da Asociación de Veciños o Porto de Maio foi rechazado a alegación e foi aprobada ao Regulamento de Participación Veciñal tal como saía despois da modificación que o Pleno aprobou, que aprobaron, por certo, vostedes, o PSOE e o Partido Popular. Entón, daquela, tuvemos que votar xuntos o PSOE e o BNG e o Partido Popular pois dixo que se ia pronunciar no Pleno, o que eu non esperaba que se ia presentar no Pleno unha proposta tan descabellada, pero bueno, nada, eles fagan vostedes o que lles dé a gana. En calquera caso, quería facerlle unha observación a vostede, pero tamén ao secretario, é que nesa alegación, a parte de moitas liñas que lle sobran, hai dúas alegacións. Non ve que hai dúas alegacións? Non se deu conta. Hai unha alegación en que a Asociación de Veciños o Porto de Maio empeza ben, consensuadora, equilibrada, ata me bota un piropo polas miñas inspiradas palabras en todos os plenos, gracias Lola, e di que, bueno, o que non pode ser é que a comparecencia do alcalde sexa o principio do pleno, que debe ser ao final. Pero despois, tamén, aos que alegan, se é a primeira alegación, é así, secretario, ou non é, que a comparecencia non se faga ao principio, senón que se faga ao final. Está na alegación. Pero despois, como debeu tardar algúns días máis en escribir as outras liñas, olvidouse, a autor da alegación, olvidouse do que escribira, e ao final dixo, nin antes, nin no medio, nin ao final, nunca. Iso non vale e non o queremos. Que, por certo, a mí tamén me asombra porque debe ser a primeira asociación de veciños na historia do mundo mundial que di que quere menos participación. Outra cousa que haberá que consensuar coas asociacións como se establece esa participación, pero non as asociacións entre elas, alcalde. Terá que consensualas quen goberna, ou os grupos políticos, cos colectivos e cos veciños. Pero non, ela di que non, que ela non quere para nada que compareza o señor alcalde. Desde logo, é vostede un alcalde afortunado, porque eu nos 8 anos que estiven aí, sempre foi ao revés. Querían participar máis, querían participar máis. Xa que participábamos pouco, que éramos moi ditadores. Vostede ten unhas asociacións que lle di, non, nós non queremos participar, e non queremos que vostede tampouco nos dea contas. Usted arréglese, e sea feliz. Ben, dentro de todo este disparate, dado que o único que vai salvar a súa congruencia é o PSOE, que votou que sí, e votou que sí, o BNG, en novembro abstívose, e agora vamos votar en contra da súa proposta, vamos votar a favor da aprobación recolla secretario, da aprobación do Regulamento de Participación Veciñal, incluindo a modificación que aprobou o Pleno no mes de novembro. Entendes? Quer dicir, a proposta que saiu a exposición pública. E o poden facer agora. Claro, hai unha votación da alegación, hai unha votación do que saliu a exposición pública que... Pero non é a proposta da alcaldía, a proposta da alcaldía? Non, primeiro é a proposta da alegación e a proposta da alcaldía. Bom, a interpretación que fixo o alcalde da proposta da alcaldía, porque se chega a dicir que en vez de ir ao medio, que ao final tamén sería... Eu casi entendo que non debería ser necesaria a segunda votación, porque se queda rexeitada a proposta de modificación, entendo que o texto original aprobado inicialmente o que quede. A ver, eu o texto original porque ese señor que está aí ao lado é un maestro despois das palabras, eu parece que sei moito, pero é máis de lengua ainda que a mí. A que saiu a exposición pública. Está publicado no boletín. Está publicado no boletín sin quitar nin pôr. Bien, eu simplemente, señor Millán, eu sei que a usted que le molesta
que calquer grupo, calquer asociación que de alguma maneira usted non lle gusta, usted está se referindo a unha persona, a Lola ou a Dolores, eu estou me referindo á asociación de veciños o Porto. Estou me referindo a unha asociación de veciños que está inscrita no Concello, como calquera, como a maioría delas, e con todo o meu respeto, que presenta unha alegación, pois que ao mellor non me gusta, pero os veciños deben conocela, ela representa os veciños da súa parroquia ou do seu barrio, e por lo tanto é unha alegación que nós estudiamos en profundidade, é unha alegación que nos trasladan tamén varios colectivos, varias asociacións, e nos din que para a modificación do regulamento o que deberíamos haber feito, e ao mellor os grupos políticos, e non xa automáticamente traela aquí, sen ao mellor os grupos políticos falalo e caminalo, intentar buscar un consenso entre todos os colectivos. E iso ao mellor, pois pudo ser un error do alcalde, pudo ser un error de todos. Pudo ser un error de todos. Pero ustedes, podíamos decir que había que xuntarnos os políticos. Home, claro que nos podíamos xuntar. Pero para min esta alegación merece tanto respeto como a outra. É unha representante dunha asociación e que conste que hubo máis colectivos que nos trasladaron a súa preocupación por este tema e nos dixeron que había que consensuala os colectivos. Que ten que estar o grupo, e posiblemente este tema se volverá a traer. Entendo porque debe ser, neste caso, cando hai unha modificación destas, chegar ao acordo, por lo menos, a maioría, na maioría deste caso, dos colectivos. Brevemente, non teño dúbida, señor alcalde, que esta e outras virán de novo ao pleno se vostede consigue a maioría absoluta. Pero se vostede consigue a maioría absoluta, non me cabe a menor dúbida que daría 3 meses acabouse a participación veciñal no Concello de Moaña. Escriba ben claro e con mayúsculas as palabras que lle estou dicindo. Nin esta, que se cadra é excesiva, nin todas as demais. Hai moi poucos concellos en Galiza, volvo a repetilo, que teñan un regulamento de participación veciñal. Desde logo, ningún onde, cando menos formalmente, a participación dos veciños sexa tan fonda, chegue a tantos puntos na administración local como ao Concello de Moaña. Incluso dá posibilidades que nunca foron explotadas polas propias asociacións de veciños. Pero ben, a marca do noso Concello, porque sempre, excepto durante un período de 4 anos, e agora unha desgracia en minoría, nunca tivo gobernos de dereitas. Sempre tivos gobernos progresistas e que creen na participación popular. Non me cabe dúbida que algún día vostede o traerá para suprimir o regulamento de participación veciñal. O resto que nos conta, pois, como di un amigo meu que debe escutar moita música argentina, son milongas. Son milongas. Antes era así, despois é no, despois é o contrario, antes tiña razón, ainda que nos equivocamos todos, vostede non se equivocou, desde logo. Equivocamos todos. Por lo tanto, o que hai que respetar, sobre todo, é a quen vostede quere que se respete. E aos demais, pois mire, como non chamalos, chega. Mire as fotos que se quitou durante estes 3 anos e dígame o que hai, e por que será. En calquera caso, eu por Lola, que nos conocemos xa hai tempo, e nunca pelexamos, unha vez discutimos... Sí, pelexamos, e ti sabes que pelexamos. Discutimos... Estás nombrando, son unha representante dunha asociación de vecinos. De Lola E aquí, perdón, e aquí estás dicindo, porque non é deste só, non has dito de PSOE, do Bloque, de Domallo, que a asociación de vecinos, o Porto de Domallo, non é legal e non está... Eu non dixen iso. Bueno, yo digo porque sei que hai xente que o di. E o sacaron no periódico, e o sacasteis no Faro. Xa non era hora, xa fai moito tempo. E chega un momento, chega un momento. E ti sabes que tenemos muchas conversacións aquí no Concello. E que ven moitas veces a reclamar e a solicitar cousas. Non só pola asociación de vecinos, sino cando estaba na AMPA de Domallo. E ti sabes que hubo moitas cousas. Entonces,
Ora, me estás nombrando a mí Lola, non. Nombra a asociación O Porto de Domaio, que ten varios representantes, é dicir, eu son a presidenta, pero hai máis xente que a mí, nesa asociación. Fixemos unha alegación porque miramos e estuvemos en contacto con outras asociacións, porque nós non estamos na asociación de chamuscas porque non queremos, porque non compartimos con eles cousas, teñemos intereses moi aparte, e nós non. Entonces, como non, andamos a nosa bola e facemos e pedimos o que nós queremos, e o que nós falamos, e que a xente nos pide. A ver, alcalde, acabo xa, interrumpeume, teño todo dereito, ademais, tiña ser dereito a pedir a palabra, non a pediu. Tiña todo dereito a pedir a palabra ao principio, antes de empezar, non o fixo. En calquera caso, a ver, espero que Dolores Fernández Rodas se xastí, ou vostede, como queira. Entón, se falo de Dolores ou de Lola, e da asociación onde está Dolores e Lola, ou a asociación de Dolores e Lola, non ninguén se pode sentir ofendido, dado que é a que firma o escrito. Non. Aí non me fales como o alcalde, el firma e tampouco foi ele. Non Lola. Lola é a presidenta que firma. A asociación é o Porto de Domaio, non é Lola. Perdón, hai máis xente. O que ti queiras, do que non quito nin poño é da caracterización que fixen da asociación, a que, aínda así, o BNG ten todo o respeto do mundo como as demais. Pois parece que non. Ten, e nunca dixemos que forades legais ou ilegais porque non nos corresponde a nós. Comprendes? É dicir, non digas o que non é tampouco. Bueno, pois ia rematando. Ia rematando, volvendo a reiterar o meu respeto persoal pola persoa que asina a alegación. Ora ben, non podo ter o mesmo respeto persoal nin pola actividade desta asociación, naturalmente, nin pola alegación. Respeto á persoa, non respeto o que nos pide. E teño todo o dereito a explicar o incongruente e incluso ridículo que é o que solicita. É a valoración do BNG, é a miña valoración. Outros valorarán de outra maneira, vale? Que se abra a porta a que o alcalde, diante do pleno, dea explicacións sobre as súas xestións nas mocións, iniciativas, me imagino que será presentadas polos colectivos veciñais, e haxe colectivos veciñais que digan: non, alcalde, vostede non se meta en líos. Primeiro, non xestione, que nos dá igual. En segundo lugar, se fai algo, tampouco ten por que darnos conta. Darnos conta a usted, si quere. A mí pareceme unha posición, desde o punto de vista veciñal, rarísima. Pero me parece moito máis rara a posición que tomou o goberno municipal. E aí, xa me repito, por tanto, remato aquí a miña intervención. Repito, o BNG vai rechazar a alegación, as dúas alegacións implícitas que hai, e vai aprobar, vai contribuir á aprobación do regulamento tal como foi exposto ao público, coa modificación que aprobou o Partido Popular. Alguna intervención máis? Hemos pedido la palabra. Pero, desde la Federación de la Chamusca, impulsora de esta iniciativa de modificación del reglamento, la verdad que gran parte está dicho por los portavoces de oposición, pero gran parte do que nos parece incongruente moitas das cousas nas que se fala na moción ou na alegación como a resolución da alcaldía que aprobar, nos preguntamos que consenso. Consenso, nos somos unha federación que representamos a 14 asociacións veciñais, nos presentamos unha moción, non temos por que ponernos de acordo con ninguna outra. Nos presentamos, se vai adiante vai, e se non vai, non vai. Que preocupación hai de que un alcalde teña que comparecer a dar explicacións
de algo que foi acordado en pleno e aprobado. Que preocupación hai? Nos preguntamos. Pero bueno, analizando un poquinho a alegación que fixo, que está presentada, esta única alegación, puntualizar que as mocións non só as presentan asociacións veciñais, sino que poden ser deportivas, culturais, etc. Incluso plataformas como a Sanidade, como que han presentado alguna, etc. Non só asociacións veciñais. Segundo, creemos que debe de ser tratada os primeiros puntos tamén, dada a importancia que tenemos que se debe dar a isto. Así como despois das resolucións da alcaldía, etc. Debe ser considerado de importancia porque para non irse ao final do pleno e logo se preguntas que con que no que a xente aburre, se marcha, etc. E ademais hasta non se pregunta ni siquiera, hai plenos que ni siquiera se levan a cabo, pois esa é outra razón. Outra razón é que non o retraso do pleno entendemos que tampouco se ten por que dar, porque se hai un goberno eficiente, digamos que ese punto sería de trámite, é dicir, pues mira, as mocións están todas cumpridas, as mocións están todas levadas a cabo, etc. Digamos que simplemente sería un mero trámite este punto. O que se podía dilatar, si sería posible que se dilatara, sería directamente proporcional á ineficacia ou a non querer levar a cabo as mocións do goberno. Entón, aí sí que se entraría en explicar e rebatir por que non se levan a cabo esas mocións. E por último, queremos tamén que se informe, seguramente por parte do secretario, se certas, como parece que vai ser aprobado, a modificación de certas mocións anteriores xa máis de importancia, como plan eólico, etc., si hai que volver a presentalas ou si ten efectos retroactivos. De nada máis. Bien, para rematar, señor Millán, eu simplemente decir unha cousa. Maioría absoluta tuvo usted durante 8 anos. Tuvo usted durante 8 anos. O seu pacto, tuvo usted. Eu penso que usted non pode presumir de participación veciñal ninguna. O mellor tampouco. Pero eu de momento ainda non pechei as portas do Concello, nin lle prohibín a nadie entrar no Concello. Usted sí. Entonces, por lo tanto, non veña dicindo de que poñerlle medo á xente, os vecinos novos, que se ten a maioría do Partido Popular, se non entra nadie. Eu de momento levamos 3 anos, camiño de 4 anos, e aquí entra todo o mundo, nunca fixo falta pechar as portas do Concello. Nin creo que faga falta nunca. Usted, sí. Entón non veña presumindo ni asustando a nadie de que cando goberna o Partido Popular con a maioría absoluta de que se vai acabar a democracia. Que sabe, que falso. Palabra sobraba. Bueno, vamos a pasar entonces a votación. Sin votos. ¿Qué? Chamusca hizo unas segundas, yo creo que debe ser contestada. Bueno, vamos a pasar a votación. Vamos a detrás, si terá efecto retroactivo, o hai que volver a presentar. Non podemos volver a presentar todo, pero é discutir un pouco. Si non podría ser dar conta de todas as mocións dos últimos 6 meses, por exemplo. Meses ou por trimestre. Por ano completo. Pode ser solicitar que se dé conta de... Xa decíamos, non de todas, pero por exemplo, as máis importantes, que por exemplo se aprobaron por unanimidade, etc., pois si se van a dar conta delas, hai que volver a presentarlas. Penso que con facer un escrito solicitando dar conta de al menos as máis importantes sería suficiente. Vale, moi ben. Bueno, pasamos entonces a votación. ¿Votos a favor? ¿De qué? ¿De la propuesta? ¿Votos en contra?
Pasamos ao punto da orde do día. Como? Hai que aprobar definitivamente Claro, la aprobación definitiva. hai que unha segunda votación. Bueno, pasamos entonces á segunda votación do texto anterior. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?